A 25ª edición da Carreira Popular Santa Uxía rendirá homenaxe a Miguel Ruiz, o finado técnico de deportes e un dos promotores do evento. Dende a organización esperan unha participación duns 500 corredores. A 25ª Carreira Popular Santa Uxía 10K homenaxerá a memoria dun dos seus impulsores, Miguel Ruiz, quen fora técnico de deportes no concello de Ribeira. Nunha época na que non era normal ver carreiras populares, Miguel Ruiz decidiu crear e impulsar unha en Ribeira, acabando por convertila nunha das referentes non só na comarca, senón en toda a comunidade, algo que os organizadores non olvidan. Miguel nos primeiros anos o facía todo, o sea, non había infraestructura, non había en que basarte para copiar, non é o boom das carreiras que se empezaron pois por 2008, 2010, nos anos 90 pois eran actividades un pouco que, bueno, había que ter tiña moito mérito sacar adiante unha carreira, e logo pois xa se mantuvo 25 anos. Celebrarase o día 28 de setembro e está encadrada no 10º circuito de carreiras da Deputación e no 7º da Mancomunidade Barbanza Arousa. As probas comezarán ás 5 da tarde e contarán con 15 categorías dende nenos menores de 6 anos ata a categoría Máster 4 dos nados antes do 1964. Haberá tamén disciplina de zapatilla inclusiva para persoas con diversidade funcional. As inscripcións permanecerán abertas ata o mércores 26 ás 12 da noite. Para as categorías escolares será de balde e para as absolutas terá un prezo de 6 euros. O percorrido pasará polas zonas máis enlleiras do litoral da localidade, comezando e rematando na esplanada do Malecón. Todo o que é a logística da carreira vai se englobar aquí na esplanada do Malecón. Temos desde a carreira as probas principais que son de 10 km, que son desde a categoría sub-18 ata a Máster 4, que terá a saída desde o mercado municipal, chegará aquí a esplanada, fará aquí o xiro, seguirá Malecón, García Ballón, Carolinas e despois o Paseo de Coroso ata chegar á Náutica, aí onde fará o xiro e fará o recorrido outra vez de volta ata aquí, que todas as probas e todas as carreiras pois finalizarán aquí na meta. Este ano esperase unha participación semellante á da pasada edición entre os 500 e os 600 corredores. Dende a organización destacan a importancia de impulsar este tipo de eventos deportivos e salientan o feito de poder ver competir en Ribeira a corredores de diferentes partes do mundo. Probas nas que o feito de que compitan pois atletas africanos, pois correr ao lado dun keniata, dun etíope, o que só vas a ver uns segundos, minutos como moito na salida, pois ves que ten moito tirón para o resto de corredores populares que só os van a ver na salida, pero que lle dá unha visibilidade a ese atletismo de alto nivel, porque velos correr un ratiño que podes coincidir con eles é unha experiencia inolvidable, pois